Sanidade proíbe a amigos de Galicia almacenar alimentos nesta nave situada nos Duráns, en Vila García. Dende aquí distribuíanse para toda Galicia produtos perecedoiros. O colectivo mesmo recoñece que os alimentos convivían con ratos e excrementos. La nave ni reúne las condiciones, ni nosotros les podemos dar tratabilidad porque no tenemos medios. Hemos comprado un camión isotérmico que nos costó 50.000 euros para poder hacer esos repartos. Se rompe la cadena de frío. Segundo o presidente da Fundación, o seu plan era mudar o sistema de distribución de alimentos logo de anos empregando o mesmo método. Agora é Sanidade a que precipitou este cambio. A Fundación tiña previsto o ano que ven reorganizar o que estamos facendo co tema dos alimentos dunha maneira especial cos temas de alimentos perecedeiros. E así, pois, con todo isto, pois, xa vamos a adelantar, porque tampouco nos queda outro remedio. A entidade pretende agora crear un sistema de reparto a través dunha tarxeta que o usuario poida validar en tendas de alimentación en cada un dos concellos nos que traballa o colectivo. Como consecuencia, o volume de recadación de alimentos, moitos deles conseguidos a través de doazóns, vai minguar de xeito drástico. Va a quedar mucha gente descolgada, porque estamos hablando de que nosotros estamos en unha gran parte de Galicia. E as persoas que estamos ajudando é unha barbaridade. Entón, iso non podemos facer porque non tenemos medios. Ademais, a Fiscalía está a investigar a Fundación Portenza de alimentos caducados noutra nave situada en Ourense. Viñeron unhas grandes cantidades e nós non fomos cantidades, porque tampouco eran uns produtos que señan de primeira necesidade. Entón, non fomos, fomos almacenando aí pues, todo ese excedente que está nunha nave que non estamos usando e aí pues, chegamos a iso. Xa sei que non é o correcto, pero naquel momento as cantidades que recibíamos de algún tipo de alimentación eran unha barbaridade. Na Fundación din que nunca distribuíron ningún produto caducado e que van destruir os que teñen almacenados. Neste caso, foron dúas persoas que realizaban traballos en beneficio da comunidade ás que denunciaron esta situación.